Pois, boa tarde a todas e a todos. Moitas grazas pola presentación tan xenerosa. Por certo, eu tamén colaborei nese novo do Trinque, o que choveu. Mándolle tamén a María, a nai de Susana e de Luisa, unha aperta e un desexo de melloría. Quero comezar agradecendo a Academia Galega e a Margarita Ledo e Ana Romaní que me convidasen a falar deste tema da literatura dramática de Luisa Villalta. Intentarei, sempre son moi obediente, como decía onte Luciano, eu tamén moi obediente, intentarei adaptarme ao tempo e se non córtaseme, non? Pero vivimos, dicía onte Víctor tamén, un ano intenso. Eu participei en varias actividades, vin sempre a Susana e a María. Eu creo que para todas e para todos foi un ano de revisitar, de recoñecer, de revivir unha persoa que efectivamente formaba parte de nós e da paisaxe nosa. Eu creo que a familia tivo moito que ver con que moitos dos libros, algúns comentounos Fina, a narrativa inédita e dispersa, o teatro completo, as formas breves de pensamento ou, últimamente, a poesía inédita ou dispersa, que o que fixeron, xunto a outras reedicións de obras clásicas de Luisa, é o retrato, podríamos dicir, definitivo, dunha personalidade tan plural, unha muller música, feminista, escritora, nacionalista, docente, militante, coruñesa, galega, universal. Eu pensei moito este ano que realmente estaba nun lugar moi sobranceiro e moi por riba de nós. Eu pensaba ao escribir estas liñas que se hoxe vivise Luisa, coñecendo como era, como mínimo, habería un longo capítulo de preocupacións, pero ocórrenseme varias. Unha, a lingua galega, sobre todo despois do que acabamos de coñecer, que en certa medida é como a necesidade de revisar a política lingüística no país. Ela sempre estivo preocupada para resumilo moito, polo tema da guerra, a cultura da guerra e a cultura das guerras. Creo que estaría escandalizada e moi mobilizada polo que algúns analistas cualifican de xenocidio en Gaza. E, desde logo, estaría moi involucrada polo que podemos chamar violencias machistas e todo o capítulo de agresións, de asasinatos que padecen as mulleres nesta sociedade. Vou dar un breve apuntamento sobre o teatro. Aquí neste libro, efectivamente, intentei contar e comentar todo o que podría saber do teatro de Luisa Villalta. Luisa Villalta é unha das protagonistas do teatro galego dos anos 80 e 90 e toda a bibliografía abundante. Despois farei un breve apuntamento sobre algunha dela, así o recoñece. Ela, a primeira vinculación que ten co teatro é curiosamente como música, porque o seu grupo Escaino, do que onte falastes aquí, ao que pertencía ademais Paulino Pereiro, e tamén o meu amigo Juan Fernán, que daquela era un cativo de menor de idade. Digo que a primeira vinculación co teatro é este grupo Escaino, que no ano 80
e cando lle pon música aos Irmandiños de Daniel Cortezón, que se estreou no Cine Valle Inclán da Coruña, que foi un cine moi importante na Coruña e que xa non temos. Luisa Villalta, despois falarei máis diso, pronunciou unha conferencia a conferencia máis importante sobre teatro na Universidade de Vigo. Ela recoñecía nesa conferencia que estaba en débeda co que ela chamaba os seus editores de teatro e citaba expresamente a Antón Lama Pereira, imagino que director da Revista Galega de Teatro, Manuel Lourenzo, penso que por Casa Hamlet, e Francisco Pillado polos cadernos da Escola Dramática Galega. Onte non sei quen o dixo, e igual repetímolo, a figura de Francisco Pillado é unha figura fundamental na biografía de Luisa, e tamén miro para o público na vida de moitas e moitos de nós. Na miña, moitísimo. Moitísimo. Porque Pancho Pillado era un home moi xeneroso, moi desprendido, como todos nós, cos seus defectos e virtudes, pero el era moi de por o servizo dos demais, o que tiña, as coleccións de teatro que dirixiu, a editorial Lai o Vento cando apareceu, e moitas outras cousas. Contoume un amigo que vai estar aquí despois, mirades, era xeneroso, que lle regalou un coche a ese amigo. A min regaloume moitísimas cousas, que teño na casa como pano de ouro. Ben, no ano 87 publica Luisa nos cadernos da Escola Dramática Galega unha peciña de Raúl Brandao con Carlos Paulo Martínez Pereiro. É autora, iso daría para un monográfico, é autora da obra O Don Janle de Cunqueiro, unha ecuación teatral. E aproveito para afirmar unha cousa. A escrita de Luisa en todas as variantes xenéricas é moi densa, moi complexa. A Luisa hai que relela, porque unha primeira lectura pódete deixar ou descolocado, e non falo só da poesía, que tamén, pero tamén acontece co teatro. Traduciu o manifesto per un novo teatro de Pasolini, onde, a ver, unha cousa que se dixo onte tamén diremos hoxe, Luisa Villalta era unha alta intelectual, non era só, que non sería pouco, unha autora de textos teatrais. Traduciu tamén a Mandrágora xustamente con Francisco Pillado. Pero vou ir a esa conferencia de Vigo, ano 2002. Eu tiña o texto da conferencia porque o conservou Manolo Forcadela pasoullo a Monse do Pico, e Monse do Pico pasoume a min. Pero acabo de ver que a profesora Camiño Noia acaba de publicar, pode o ver todo o mundo, esa conferencia na revista Tempos Novos. A conferencia era un coloquio sobre teatro organizado por Manolo Forcadela e por Camiño Noia, no que participaron Gustavo Pernas, Cándido Pazó e a propia Luisa. O texto que ela presentou, do que vou dar unha referencia moi abreviada, titulábase A escena invisível. Entón, ela o que fai nese texto é recoñecer que o teatro formou parte da súa biografía e da súa biografía intelectual, fala especificamente do teatro escolar, do teatro radiado e tamén do teatro lido. E tamén fala, aí Susana terá máis información, de adultos que ían ao teatro, diela, utiliza esta palabra, que tamén se usaba na miña casa, emperifollados, porque o teatro hai que ir efectivamente elegante. Hai unha comparación moi estimulante neste texto entre o teatro e o cinema e a televisión. Moi interesante. Entón, un pouco que di Luisa é que
intenta establecer comparativas. Entón, di ela, a televisión e o teatro conquistan audiencias coas que non pode competir o teatro. A televisión e o cinema mobilizan recursos económicos que non chegan ao teatro. Pero ela fai fincapé nunha cousa que non está, entende ela, aquí temos a Margarita que podría desmentir ou afirmar todo o que eu diga aquí, pero ela o que di é que no teatro hai algo que non ten a televisión e o cinema, que é o público. O público e toda a súa capacidade que ela describe de intervir, de protestar, de afirmar, de negar, de corrixir, de escandalizarse. Onte seguín por streaming, non? Entón vin que un simple sustantivo pode causar escándalo. Ben, e despois di algo que a min me parece moi importante. Di que o teatro, é algo que dixeron moitísimos intelectuais, ten unha dimensión política, digamos, cívico-política. E ela distingue dous tipos de teatro. A verdade é que tiña unha capacidade de ver as cousas moi interesante. Distingue o que ela chamaba un teatro amigado co poder e outro, dicía ela, este é insustituível, un teatro que molesta a orde establecida. E concluía, estou resumindo moitísimo, que ese teatro que precisamos é un teatro que ten que facer agromar na conversa pública condutas críticas e democráticas. Nunca me pareceu tan urxente, sobre todo coa deriva que estamos vendo en moitos planos da vida, fortalecer condutas críticas, democráticas, respetuosas. Ben, vou prácticamente facer unha referencia mínima, pero existen moitísimos traballos sobre o teatro de Luisa Villalta, que cito, e que, como decía Fina, poderá verse na versión impresa, de Dolores Vilavedra, de Manuel Vieites, de Inma López Silva, de Yolanda Ogando e Elisa Serra, de Roberto Pascual, non acabei, de Lino Braxe, de Alexandrina Fernández Otero, creo que agora máis ou menos sí, e algúns que eu tamén fun escribindo ao longo do tempo. Entón, Inma López Silva, linlle non hai moito, que ela consideraba que a obra teatral de Luisa estaba desatendida, desconsiderada, mal encaixada, pero en todo caso é unha figura que ao lado de outras persoas da súa xeración, como entre as mulleres Inma Antonio Souto, entre os homes Camilo Valdeorras, Manolo Guede, Fernán Bello ou Xesús Pisón, aparece en todos os estudos de teatro. E ademais, aparece tamén nunha cuestión fundamental que é a cuestión do teatro de mulleres e a cuestión que eu chamo aquí das mulleres do teatro, que no caso do teatro galego, seguindo o camiño comezado por Xoana Torres ou por María Xosé Queizán, seguiron outras persoas. Onte vin que estaba aquí Ángela Abalo, que é unha delas, moitas persoas que no mundo da escrita, da dirección escénica, técnicos de teatro, etcétera, estiveron aí. Eu cada vez que escoito ou leo falar da narrativa e do teatro e da poesía de Luisa, non deixo de recoñecer que os temas son, obviamente, os mesmos que aborda no seu teatro. No seu teatro en concreto, diría que estes temas son o amor, o tempo, a revelación, a desobediencia, a falsidade, o feminismo, a arte, a esperanza, a memoria
non sei se me falta algún. É moi frecuente no Teatro de Luisa, moito e moi ilustrativo, que teñamos unha moza a pique de abandonar a casa, a familia, a escola, o mundo coñecido. É un pouco que eu creo que nos ofrece o mundo de Luisa é esa expectativa que se abre cando abandonamos o territorio coñecido e cando nos arriscamos a vivir, que no fondo tamén é a amar, e que no fondo tamén é unha maneira de errar, de retroceder, de recuar, de avanzar, de padecer, de gozar, en definitiva, o que é a propia vida. Eu querería, aínda que fixo fina un resumo e unha síntese moi boa, pero eu quería falar algo do que chamei o catálogo de mulleres no Teatro de Luisa, especialmente de tres, que son as que citou Fina, a Ofelia, a Lisis e a Silvia. En certa medida, as tres protagonistas das obras As certezas de Ofelia, O paseo das esfinxes e Os 12 anos da guerra, que, por certo, tiña como escenario un espazo que temos aquí moi preto desta Fundación Barrié. Pero digo que, en xeral, estas mulleres están inseridas en historias de amor e, curiosamente, hai un elemento que se repite moito. Mulleres que non queren nin casar, nin seren nais. Porque aquí hai moitos fíos dos que se podería tirar. Pero no Teatro de Luisa o que vexo é que moitas mulleres, así en xeral, digamos, non deciden, non acaban de decidir sobre a maternidade e non acaban de decidir sobre o matrimonio. E o que se pon en causa é a liberdade e as expectativas que teñen estas mulleres. Teño que decir unha cousa que é obvia. Non todas as mulleres do Teatro de Luisa Villalta son perfectas, non. Hai tamén mulleres tóxicas, como as chamo eu, e ofrécenos varios exemplos. Mesmo poderíamos dicir que hai mulleres no seu teatro que ela presenta como contrapunto, que son machistas ou cómplices do peor machismo. En todo caso, estas mulleres do Teatro de Luisa, eu entendo que aspiran a ser libres, e para ser libres teñen que desobedecer. É un verbo moi importante no Teatro de Luisa. E teñen que contrariar os paradigmas, as normas e incluso os protocolos onde estas mulleres viven. E o que vou facer para... Vou ben de tempo? Sí, tranquilo, ben. te aviso 5 minutos. Vale. Porque agora o que quería era falar brevemente destas tres mulleres, de Ofelia, que a min é a que máis me encandila, de Lisis e de Silvia. Recordo a obra de Ofelia, Manolo Lourenzo encargáranos a un grupo de persoas escribir algo, digamos, de asunto hanletiano. Eu, por certo, nesa revista Casa Hamlet publicara un texto tamén sobre Ofelia, pero claro, o texto de Luis é dunha densidade impresionante. Entón, o argumento da obra, como sabedes, é unha rapaza, Ofelia Miñato, vai casar con Hamlet, fillo dunha familia dinamarquesa de moitos cartos. E a rapaza, orfa de nai, antes de casar, quere, digamos, por decirlo así, recuperar a memoria da súa nai, conversar coa súa avoa, que está un pouco afastada
do resto da familia, e, digamos, encontrar o sentido, o quebracabezas da súa vida. E cando fai todas estas operacións, por iso chamei como de revelación, acaba decidindo non casar e romper. Hai previamente unha escena na que tres mozas dunha escola soñan o que poden ser de adultas e todas coinciden en que o que realmente queren ser é libres. A avoa é obviamente un personaxe moi importante, é un dos grandes personaxes femininos para min do teatro de Luisa Villalta. É unha muller que non quere cartos, o seu xenro ten unha posición moi importante, é unha persoa que está apegada á terra, apegada, poderíamos decir, ás tradicións, e apegada tamén a unha certa idea digamos, de decencia que en moitas sociedades está ou desaparecendo ou cotizando á baixa. É curioso como os homes nesta obra desaparecen ou están desaparecidos. O pai de Ofelia totalmente desaparecido. Hamlet non se presenta nin para, digamos, programar o seu propio casamento. Hai aquí, a min interésame moito, hai unha análise dos medios de comunicación, pero terrible, durísima, moi crítica por parte de Luisa. Resulta que a Ofelia páganlle, concértanlle unha entrevista nun medio de comunicación, fanlle un posado de fotos para que saia como a muller do momento, pactan incluso un interrogatorio, e o que fai Ofelia é romper todo ese interrogatorio, en vez, digamos, de alentar e animar a opinión pública para ese casamento estrela, o que fai ela, rompendo a baralla da súa vida, e da vida tamén, en certa medida, de seu pai, e de seu irmán que se suicida, Laertes, o que fai ela é denunciar, a través da entrevista, que os negocios do pai son negocios ilexítimos e incluso, dise en algún momento, manchados con algún cadáver. É tamén moi importante a presenza dos futuros sogros de Ofelia. A súa futura sogra Xertrude é outra muller tóxica para min. Ofrécelle un pouco a Ofelia o modelo de: mira, ti disfruta dos cartos, da vida, tampouco tes que estar namorada, vas ter un marido cheo de millóns, entón ti dedícate ao que queiras, practica todas as infidelidades que poidas, é dicir, todo un modelo que non vale para Ofelia. Paso ao caso de Lisis. Lisis é unha nena, outra vez unha nena, a quen o sistema educativo, por dicilo así, e a familia ofrecen un modelo de vida que a ela non lle interesa. O profesor porque lle fala de cousas que a ela nin lle van nin lle veñen, e os pais, tanto o pai como a nai, porque o único que queren de Lisis é que sexa como eles, que teña unha boa posición, etcétera, etcétera. Ademais, tocáronlle, por decirlo así, dous mozos, dous pretendentes, chamos eu, verdadeiramente tóxicos. Un que é non sei como lle chamo, un macho conquistador, do peor. Vexo que aquí hai xente que controla moito o teatro de Luisa. E outro que é un poeta, que ser poeta non é delito, pero é un poeta que únicamente ve a Lisis como tema dos seus poemas. E di Lisis, a min eso non me chega, eu quero
outra cousa, quero alguén que realmente me queira, non? E tamén aproveita, sobre todo co macho este, para acabar, digamos, dicindo, pero a ver, se ti a mí non me queres, eu a ti tampouco. Tamén hai unha futura sogra que tamén entra en contradición con Lisis, a típica sogra que che amaña o casamento, que ten todo preparado, que xa ela se encarga de todo, que quere ser aboa inmediatamente e que non conta para nada con Lisis, non? Outra muller tóxica. E despois, o que hai nesta obra é un misterioso camiño, que eu entendo que é o camiño da vida. O camiño da vida que a Lisis non se lle permite percorrer e que ela rompe con todo, coa familia, co mestre, cos pretendentes, por chamalo así, e entra nese camiño. Incluso coñece o amor nese camiño. Ao longo da obra imos vendo unha Lisis moza, adulta e xa bella, que ao final do seu camiño di: eu vivín, eu emprendín o meu camiño, eu fun libre, tivo fillos, tivo un traballo, e o que a vida, tivo éxitos e fracasos. Acabo de ler nunha revista que publican os amigos da asociación Irmán Suárez Villa, moi ben, cheganme eses 5 minutos, a asociación Suárez Picallo acaba de publicar unha peza de Cris Asensio. Cris Asensio é unha profesora que estreou o Paseo das Esfinxes en Sada no ano 2004 e acaba de publicar unha peciña titulada O derradeiro ensaio, que é como unha nova lectura do Paseo das Esfinxes. E acabo con Silvia da obra ala, que non me sai agora, Os 12 anos da guerra, que non me saía. Aquí a escena prodúcese, está ambientada aquí detrás, non? No que na época de Luisa chamábase Avenida de Alférez Provisional. Agora creo que se chama Avenida do Porto, creo. Ben, en todo caso, Silvia é unha muller atractiva, triunfou na vida, ten unha posición económica moi boa, é funcionaria da Deputación, e está nun momento da súa vida que está mal, ten mala relación co seu home e decide suicidarse, tirándose a un coche. E xustamente, por iso é teatro, pasa por ali un bello amor da mocidade, David, que intenta salvarlle a vida e morren os dous atropelados. Entón, a partir deste elemento, digamos, destes dous personaxes nesa dimensión fora do espazo físico, pois David e Silvia ofrecen unha memoria na que nos poderemos recoñecer moitas persoas de idades parecidas ás de Luisa, rememoran os anos da transición, rememoran, eu incluso diría, as ilusións da transición, cando a xente dicía, despois dunha ditadura temos que montar algo que sexa digno, estimulante, democrático, etc. Non? Aquí nesta obra hai tamén como unha certa sensación de fracaso. Recordan todo ese tempo, o que les chaman os 12 anos da guerra. Silvia é unha muller que nunca quixo ser o espello do narcisismo de David, ni nunca quixo ser menos ou, digamos, non desenvolverse profesionalmente con toda a forza que podía por contentar a esa parella. E despois, xa acabo, a presenza dos dous cadáveres na rúa dá lugar a
a un barullo de comentarios a través dos que Luísa demostra como é capaz de entender todas esas voces que constituen unha sociedade. E a min chámame moito a atención, con isto conclúo, unha muller que se chama na obra Case Anciá, que é unha muller ricachona, rexoubeira, franquista, é a típica persoa que sen coñecer de nada a ninguén e sen coñecer os pormenores de nada é capaz de dar leccións de todo. E ademais banaliza a violación, que é un tema que se aborda na obra, suxire que Silvia se entende cun compañeiro de traballo disparate absoluto e, para que vexades o nivel da Case Anciá, desconfía de David simplemente porque é barbudo. Pero hai ese tipo de personaxe. Moitas grazas.